Benvidos, benvidas a unha conversa máis de Orgullo Galego, unha conversa que neste tema en concreto hoxe vamos a retomar o que é o ciclo Sen Ourense non hai país, un ciclo que comezou hai xa 2 anos case e no que podemos falar ao longo de todos estes meses de temas tan diversos como os lumes, eses lumes que azoutaron especificamente a provincia de Ourense neste mes de agosto. Falamos tamén sobre Entroido, falamos tamén sobre as tradicións o ciclo de outono, sobre temas moi diversos, non? E hoxe vamos a tocar outra das grandes problemáticas que hai aquí, non? Que é o transporte. E ademais é unha problemática que, se ben é certo, está extendida en todo o país, o que son nos territorios do interior, digamos, é moito máis grave, xa non só no tren, sino tamén no bus e incluso tamén para o transporte privado. E para falar dun tema tan necesario, tan interesante, temos connosco a catro persoas que van a poder aportarnos o seu coñecemento. En primeiro lugar, paso a presentar a José Manuel Pousa, que é ferroviario e que traballa aquí en Ourense. Benvido, graciñas por estar. Grazas. Segundo lugar, temos a Lino Perdiz, que é empresario dunha empresa de transporte. Benvido, graciñas. Temos tamén a Sonia Vidal, que é gandeira, deputada ao Parlamento Galego e tamén veciña de Xunqueira de Envía. Benvida, gracias por estar. E por último temos connosco tamén a Laura Pérez, que é veciña de Cartelle e que na actualidade estuda en Lugo. Benvida e graciñas. Boa tarde, grazas. Bueno, para comezar, temos unha serie de preguntas, temas moi diversos que vamos a ir desenvolvendo durante estes 60 minutos, pero sí que vos quería preguntar, primeiro lugar, cal pensades vos, esta é unha pregunta xa complexa, para comezamos forte, pero cal pensades vos que sería o transporte non máis urxente para que, vertebrar o territorio non en Ourense, xa sexa pois a A52, unha autovía nova, o tren, cal pensades vos que sería? Pois eu creo que, realmente fan falta bastantes melloras nas infraestructuras que hai, porque ben se ve que non, que as que hai son deficientes. A A52 necesita unha mellora, unha remodelación urxente co volume de tráfico que ten, e tamén penso que xa vai sendo hora de que a conexión ferroviaria dende Ourense a Vigo pois sexa unha realidade e teña unhas infraestructuras propias do século XXI, e non que tardemos en chegar de Ourense a Vigo pois horas interminables que fan imposible o transporte ferroviario. Eu creo que, nós temos como dúas ideas moi claras, non? Que é vertebrar Galiza, e é desde dentro, non desde Madrid, non? O que non podemos é estar priorizando sempre os aves e todo o demais por aí adiante, sin priorizar as nosas infraestructuras, non? Que dende o Bloque Nacionalista Galego nos levamos estas propostas xa nos distintos sitios onde estamos representados, que é o arranxo da A52, por suposto, e despois pois ter unhas vías rápidas para interconectar as comarcas, non estar dando unhas voltas absurdas para interconectarnos, non? E por suposto pois a conexión ferroviaria, non? Bueno, eu especificamente no meu ámbito, non? Que o ferroviario, pois o que boto moito de menos de xa fai bastantes anos a esta parte, pois é a falta de inversión no ferrocarril, digamos, máis familiar, máis no convencional. Nos no orgo ferroviario temos dous tipos de ferrocarril: o ferrocarril de vías convencionales e o ferrocarril de vías de alta velocidade, non? Xa desde fai moitos anos, eu calculo xa desde fai uns 15 anos, estamos nunha deriva totalmente hacia o transporte de AVE, de alta velocidade. É dicir, aquí teñense en conta pois eso, os viaxeiros que van sin paradas, así de claro. Eu ainda viaxei outro día a Toledo e fun en un AVE que paraba en Zamora, Ourense, Zamora a Madrid. Entonces o que botamos de menos é pois aquela liña que había a Puebla de Sanabria, que se perdeu, que deixamos, sacaron todos os trenes que había,
chegou a haber 3 trenes diarios, despois deixaron en 2, e sacaron ese. Xa por último sacaron o único tren que había a Puebla de Sanabria. A liña de Puebla de Sanabria, que vai desde Ourense, é unha zona que vai todo pola serra. Vai todo por pueblos que necesitan moito do tren. Moito, pero moito do tren. Mais que do tren, dun transporte moi combinado entre tren e autobús, porque o tren chega, por exemplo, a certos sitios que necesitaban unhas conexións, porque esa liña foi concebida dunha maneira, pois non sei, o que concebiu naquel momento, pois que os pueblos máis cercanos están algúns a 5 km das estacións que deixaron. Entón é imprescindible sempre aí é un transporte combinado. Eu me recordo cando facíamos eses trenes, cando era maquinista, íbamos a Puebla de Sanabria, íbamos ás 5:30 da tarde, chegábamos ali ás 7:30, e pola mañá saíamos ás 6:30 e chegábamos aquí ás 8:30. E viñamos parando por todos os puebliños. E xa conocíamos, eu tiña unha relación casi familiar con todos os viaxeiros, porque todos me coñecían a min e eu conocía os eles. Entonces xa nos conocíamos xa polos nomes. Eu recordo que ao pasar por Paderne conocía esas 3 ou 4 personas que collían habitualmente. Ao pasar por Laza, conocía esas persoas que subían e xa nos saludábamos, era unha relación moi familiar. Esa xentiña viña ao médico, por exemplo, a facer calquer cousa a Ourense, eso todo sacaron yo. Eu non sei que agora como é, que medio de transportes teñen, pero son puebliños que están totalmente olvidados e deixados. Entonces, eso é urxentísimo, retomar novamente esa situación e saber que o ferrocarril é un transporte, concretamente a nosa empresa, Renfe, é pública, é unha empresa pública de transporte, na que, de acordo, querrán sacar polas contas de resultados os máximos beneficios, pero tamén, ao ser unha empresa pública, os cidadáns, cos seus impostos, están pagando un servizo que non teñen. Entonces, eso por unha parte, o máis lastimoso para min é a zona da serra. E depois está a zona que deixaron, que últimamente se deixou, a Ourense-Vigo. Ourense-Vigo está deixada. Xa vos adianto, porque eu teño coñecemento do que pensan facer. Esa liña vai estar pechada, dicen que 6 meses por obras. Van a ter pechada o que pasou ca liña de Monforte, que cerrada para 6 meses, estuvo 2 anos e medio. Dese tema falaremos agora, porque penso que hai aí tamén a nivel político intereses en certas liñas, pero non noutras. Antes vamos a deixarlle a Lino un pouco por completar, pero quero meterme agora xa a continuación niso, porque é un tema que dá, sobre todo o tema do tren, dá para falar moito, e sobre todo un pouco a hipocresía que hai tamén a nivel político. Sí. Non? Xa tocastes aí varios temas. A ver, eu estudiei en Ourense e en Lugo, entonces teño un pouco de coñecemento por os anos que botei en Lugo, e agora tamén recorro Galicia casi cada mes. É raro que non cruce Galicia inteira dun lado para o outro, non? Entonces podía falar un pouco tamén co corazón, ou entendes, podes arrimar por un lado ou por outro. Eu considero que hai comunicacións que xa existen. Estades falando ahora moito de Ourense e Vigo, evidentemente é unha comunicación que hai que mellorar e tal, ou incluso para Madrid, ou do ferrocarril xa non digamos. Abandonouse o ferrocarril convencional, que é o que comentas tú, iso dá para moito. Pero eu agora, con datos encima da mesa, eu escollería 2. A nivel local, a comunicación con Valdeorras, a nivel terrestre, porque me parece, parece máis un pouco tercermundista que unha comarca que non é a miña, pero unha comarca que aporta o PIB provincial o que aporta, e que leven aí anos e anos, notas de prensa, preguntar no Parlamento, etcétera, etcétera. Eso non ten pintas de arrancar por ningún lado. Que, bueno, eu aí anduvose con proxectos de facer unha vía rápida, enlazar con Tribes para arriba, pero a min acordouseme o outro día a ponte que se fixo aí no Miño entre Chantada e Lalín, que foi, parece ser, tomando uns viños dous persoeiros da Xunta que tiñan poder, que era Cuiña e o de Chantada, como se chama, o conselleiro de Cultura, Vázquez Portomelle.
Entón, tirando un pouco do fío de que non hai un proxecto de país, ten que aparecer xente así dunhas comarcas determinadas, que o mesmo que se fixe esa ponte, pois podíase fazer en Larouco, para Porla de Tribes, unha parecida, quitábase 10 ou 12 kilómetros para comunicar Valdeorras sin andar con proxectos de autovías, etcétera, etcétera, que non nas vamos a ver, vamos. E despois non só porque sea a miña terra, repito, que hai moitas cousas que facer, que mellorar, etcétera, etcétera, pero aquí en Ourense vívese de espaldas a Portugal. Eu fago prácticamente a mitad da miña vida fago en Portugal, tanto por traballo como por ocupación do tempo libre, etc. Temos 2,5 millóns de personas aquí ao lado. Vos non sei se andades por aí abaixo, pero ando día sí e día non. O pasar a raya é increíble o movimento de xente que hai a nivel económico, social, bueno, de todo tipo. E aquí parece que non nos enteramos. E agora mesmo as dúas principales fronteiras son a de Tui e a de Berín, e logo están aí a zona do Val do Limia, a de Salvaterra con isto, con Melgaso, que a zona de, bueno, de máis ben de Monsago, entre Melgaso e Monsago. Eu penso que é primordial, porque Ourense, como polo de atracción de cara ao norte de Portugal, sendo a terceira fronteira a que vai de cara ao sur, de cara ao xurés, ahora mesmo Ourense ten unha estación de AVE e unha comunicación directa de AVE, que moi pronto, supoño que en 8 ou 10 anos poderáse subir hasta Francia, por aí por Burgos e por Irún. Entonces é un reclamo moi grande pos portugueses. E aparte de outros atractivos, o termalismo, os contactos que temos na raya dun lado e do outro ca zona portuguesa, e sobre todo, xa digo, a cantidad de miles de persoas que viven aí, que é impensable, o sea, nós temos 300.000 persoas aquí na provincia que está completamente despoboada. Hai concellos, mira, Ponte da Barca e Arcos de Valdevez, que están pegados entre os dous, casi teñen 50.000 habitantes. Que ainda estuvimos xa mañá ali, non? Entón, a mí pareceme primordial, xa digo, sobre todo, o tema de Valdeorras e o tema do norte de Portugal. A nivel terrestre, non? Ahora mesmo, como novos investimentos, sin deixar de, efectivamente, de ter en conta mellorar o que hai, porque a 52 está con problemas, bueno, o de Lugo, efectivamente, vindo subir outro día para Luarca, por aí foi un pouco forte, depois volvín por Chantada, ahora meteronlle aí un baño de aglomerado, pero deixaron aí a zona da Barrela, unhas fochancas que eso está tremendo. Bueno, non sei, podemos falar aquí xa de retrasos, de números, o sea, un pouco de historial que ven detrás, que isto non se lleve saída, porque xa digo, ahora mesmo eu levo os últimos 15 anos en Galicia, movéndome por o país, e non vixo unha obra nova, o sea, anuncios constantes desdoble da Vía do Grove, desdoble de que ahora veño dali fai un pouco da Guardia, desdoble de, bueno, de Sarria ese tamén, a Costa da Morte que queres que che conte, en fin, que está todo cada 2 ou 3 anos, bueno, hai que mirar os presupostos da Xunta que se repiten ano tras ano. Bueno, eu resumiría o traballo da Xunta en infraestructuras simplemente cunha anécdota. Unha cidade de 105.000 habitantes como Ourense, e hai unha circunvalación de 1,5 km parada desde fai 15 anos, entre Seixalbo e o Piñeiral. O sea, se un organismo ca capacidade de presuposto que ten a Xunta é incapaz de fazer esa obra, porque non sei se é por deixadez ou porque non teñen diñeiro, porque a veces xa penso que non hai, digo, aquí os alcaldes, que eu conozco algúns do PP, así que tomamos un viño e tal, e non só hai diñeiro para fazer sendeiros e camiños, entendes? Na verdade que non entendo, non sei se é incompetencia, se é deixadez ou se é que verdade non hai diñeiro, con mellor non hai, non o sei, pero o resumen está aquí en Ourense, o sea, 100 e pico mil habitantes, porque tú vas a Santiago, tardas 6 meses en ir e ves unha obra nova, acaban de fazer un desvío vexando do aeropuerto. Bueno, en Coruña xa non che quero contar, a maioría das obras grandes que hai no país son do goberno central, estacións de ferrocarril. En Lugo estuve un outro día moito mellor que a de Ourense, que parece un galpón aí arrimado, como dixo o alcalde, parece el paradero de unha villa. Non se ve, o sea, de verdad, eu ando por aí adiante, non vixo unha novedade por ningún lado.
bueno, a autovía que é do Estado, Lugo-Santiago, é iso, o que estamos falando, obras na estación de ferrocarril, aí na Coruña de caro ao puerto, pero son todo obras que non ten nada que ver ca Xunta, a maioría. Non sei, xa digo, non sei se é que non hai diñeiro ou non lles interesa ou lle dá igual porque os votos teñen os asegurados. Entonces, pois, non entendo nada, de verdade. Aí comentaches un par de temas que vamos a tocar a continuación, que é o tema das conexións con Portugal e tamén coa zona de Valdeorras. Bueno, non só Valdeorras, tamén co Bierzo, non? Que ao final, para ir a Valdeorras tamén podes ir ata Ponferrada. Pero sí que, retomando o que comentabas a Xunta, e vou contigo, Laura, sí que é unha cuestión que a mí polo menos sí que me chirría, non? E é que vemos que a Xunta está a criticar e a defender que o goberno central non elimine certas paradas, que está ben e é necesario que non se elimine, non por motivos como comentaba ele antes, pero vemos que sempre están falando nesas liñas e ámbito estatal, pero non, por exemplo, pois no autobús, as conexións de Ourense con Carballiño, vamos o fin de semanas, as conexións son moi precarias. Ou, por exemplo, no propio tren, incluso as conexións a nivel interno, non? Ou seja, eu non sei como son as conexións de Ourense con Lugo a nivel de ferrocarril, non creo que haxa, non? Non sei se hai ou son moi precarias. Pero, refirme, por que pensades que sempre orientan todo isto? Eu entendo que hai un componente político, non? Tamén, obviamente, e electoral, pero por que orientan todo isto sempre cara ás condicións estatais e nunca a nivel interno? Pois eu penso que o componente político que mencionas basicamente é o componente fundamental e non sei, eu creo que nos ven como unha colonia da capital madrileña. Entón, o importante vai ser ter as conexións con Madrid, basicamente, porque ni sequera con, pois eso, con Zamora, con Pueblo de Sanabria e tal, porque esas paradas tamén, os anos de vida que lle quedan igual, pois xa son poucos. E nada, e logo pois que unha persoa de Ourense non teña como ir en tren pois a Lugo, as conexións que teñan sexan poucas ou que para ir ao barco de Valdeorras botes non sei, bueno, 2 horas en coche igual non, pero 1 hora e pico sí, e cunha seguridade vial bastante cuestionable, pois bueno, eso eles ao mellor, non sei, igual non lles importa tanto porque igual non son as rutinas que teñen que facer todos os días, falo de quen goberna, entón eu penso que é o que interpretan eles que fai todo o país, non o sei. Claro, a eles preocupalles moitas veces que se eliminen paradas dentro do Ministerio, pero non se preocupan das paradas que eles non poñen, non? Que nunca en ningún momento puxeron, non? Falabades antes do Carballiño, o Carballiño só cun autobús o fin de semana, non? Eu son de Xunqueira da Envía, en todo o fin de semana non hai un solo autobús que te leve a ningunha parte, o sea que non te podes mover en todo o fin de semana, sábados e domingos tú quedas na tua casa e vía, non? Eu creo que aí o Partido Popular nunca tivo ningunha política en absoluto para a mobilidade interior, porque nin pon autobuses nin pon ferrocarril a andar para que nos podamos mover, pero que ni siquiera ten unha coordinadora que coordine todas esas paradas, non? Ou visibilizar esas paradas que se precisan, non? Eu creo que aí o que nos defendemos que é blindar esos servicios mínimos entre vilas e crear ese sistema de mobilidade comarcal e coordinado, por suposto, creo que é unha das prioridades, non? A levar a cabo. Sí, estou de acordo que efectivamente todo se encamiña a eso, ao interés puramente, digamos, do diñeiro. Entonces, efectivamente, pues, que van a facer todas estos pequenos povos de que, pues, efectivamente, pues, son pues, que están con xentiña que, pues, eso, que non é do seu interés, porque aí non encontran o que les pretenden, o que les buscan. Entonces, o interese que hai é pues, satisfacer o que dicías tú antes, non? Sobre todo eu falo polo que coñezco a fondo, que o sistema radial, non? O sistema radial todo con Madrid. E nós queremos máis ben que haxa sistema transversal para que, aparte de ir a Madrid,
pois queremos ir a outros sitios, non? Queremos ir a outros sitios porque Madrid xa o temos como moi visto xa é moi de alguna maneira é algo que vamos, que xa a xente cada vez ten menos interés en ir a Madrid, a non ser que sexa de paso, pero unha conexión transversal que é o que pretendemos e que é o que falabas ti antes, non? Que no futuro pois que se establezca unhas redes para ir, por exemplo, de ir, que xa están en obras, todo iso está en obras, tal, creo que pouco que pode quedar, non? Pero que se pode ir, por exemplo, está moi olvidado, se falamos xa, ahora estamos falando xa non de os viaxes domésticos, non? Estamos falando, por exemplo, a conexión que sempre tuvo co País Vasco Galiza. Eso perdeuse. Hoxe en día non existe un tren que vaya nin a Bilbao, nin a San Sebastián, nin a aqueles trenes que iban a Irún. Eso todo perdeuse. Xa non digo despois conexións co resto. Estou me poñendo no caso de Navarra, de sitios interesantísimos para todo o mundo. Pero que lle meten na cabeza que hai que ir a Madrid antes. Temos que ir a Madrid e de Madrid al cielo. Ou con Barcelona, non? Con Barcelona temos que eliminar algún tren nocturno. E de Barcelona claro. Temos un. Claro. Temos un, pero un que tarda 20 merata de tempo. Entón, hoxe en día, a xente que me pregunta, oye, mira, pois, eu quero ir a Barcelona, tal e cual, a que hora salo de Barcelona? E dices, no, pero se non te metas. Se non queres pasar todo o día metido nun tren, non te metas aí. Hoxe en día hai que ir por Madrid. Ou Hai que ir por Madrid. No, pero o que vai por León é ese. Non digo, ou por avión. Por avión. Claro, Bueno, porque ao final é o que fa. Vale, é o que está. sí. Claro. Bueno, por avión, sí. Por avión, pois, seguramente que habrá algunha conexión, non sei se hai. Pero o que é por tren é todo que se está encamiñouse todo o sistema radial. Todo radial, pero non desde Galiza, xa desde toda España. Puxeron aí con Madrid e nada, e todo Madrid. Entonces, hoxe en día que lle digo a xente, se queres ir a Barcelona, xa tes que ir, vaite por Madrid, ainda que non sería o recomendable en caso de que todo estuvese como tiña que estar, pero é a conexión máis viable que hai hoxe en día. Entonces o que se pretende, pois eso, xa non falando, que digo, de ferrocarril doméstico, non? Que é o que debemos potenciar, que temos abandonadiño, pero xa en temas transversales. Ter relación pois con unha boa vía, pois, efectivamente que necesita moita obra e necesita moitos trenes, porque é un sitio que falabas tú de Valdeorras, non? Valdeorras, ese sitio é tamén olvidado. Xa, a estación de aí de Carballiño, e outro día estuve na de la Lín e non pasa nada, xa non nada. Pero o que máis chama a atención é, se vas, que tamén estuve fai pouco, sí. Vas a Valença do Miño, cruzas o río, en Valença sale un tren cada media hora. Sí. E pasas o outro, non hai tren ningún. No. É unha cousa que falabas ti. Dice, bueno, estamos noutro sitio. Conexións con Portugal. Os portugueses, en canto lle dixeron hai que conectar a minorar tempos entre Porto e Vigo, que é a conexión natural. Os portugueses normalmente o que suelen os portugueses puxéronse má obra e xa teñen feito todo. Eles teñen todo disposto no seu lado. Aparte unha prioridade para eles. Efectivamente. Entonces, ahora de Valença, de Tui para cá, xa dixen, eso hai que esperar, Eso hai que esperar. Eu xa non o verei, nin vos sí, que sodes novos. Ahora, ti e eu o mellor xa vemos pouco, Creo que non. Sí, non. Pero xa non. Volvendo un pouco ao que estabades fai a conexión entre comarcas e o transporte rural e tal. Que coste que aquí en Ourense é mel, porque aquí non hai, pero nos sitios onde hai, ainda hoxe falando con un conductor de Monbús, aí na zona de Vigo, xente tirada nas paradas, que, bueno, o sea, un desastre total. Unha empresa pequena familiar esmérase a ver se saiu ben os servicios, se houve algún problema. Estas empresas dalle completamente igual. No ano 19, supoño que sabedes que hubo, un concurso novo da Xunta, que, non sei se efectivamente habría que facelo, porque levaba moitos anos as concesións. O caso que aquí en Ourense había unhas líneas directas que viñan, por exemplo, desde Verín, que viñan desde o Barco, que viñan desde Entrimo á capital. A xente non tiña que andar cambiando de bus, nin tal.
a Xunta decide unilateralmente. O sea, tiñamos un contrato escolar. Nós, por exemplo, somos unha pequena empresa familiar, moi pequena, que nos quedan 4 telediarios, porque xa desapareceron cerca de 40 nos últimos 4 anos en Galicia. Entón, collen e sacan a concurso un novo transporte. Pero, claro, sin contar con quen tiñan que contar. En primeiro lugar, coa Consellería de Educación, porque me consta que desde a Consellería de Educación querían seguir co transporte escolar, porque estaba funcionando moi ben, non había queixas, en fin, que era unha cousa que iba ben, para que vas a andar cambiando. Pois non, contrátase unha empresa de Madrid por 2,5 millóns de euros para que elabore e diseñe o novo plan de transporte de Galicia. Entonces aí xa empezo o navalleo, non? Como somos moi unidos os galegos, xa empezaron as reunións entre empresas. Xa digo, nós, por exemplo, levábamos desde os anos 70 facendo transporte escolar. E unilateralmente a Xunta decide, faltando un ano, que ainda había un ano de contrato, rescindir que as empresas que a xente invertiu diñeiro en compra de coches, contratos de conductores, de acompañantes, etc. Un ano antes, fuera. Búscate la vida, o que máis e o que menos fomos gastando 6, 7, 8 mil euros en abogados, hasta que nos aburrimos, porque aquí en Galicia xa nos botaron todo para atrás, quedamos, pues, a entregarse, como digo por aí na matanza, a entregarse ao coitelo e vía. E nada, houve algúns que seguiron, da zona de Vigo, sobre todo, en contenciosos en Madrid, que xa lle levan ganado algúns, en algúns casos, en algúns lotes. O caso é que foron eliminando, por exemplo, aquí no sur do Ourense, a empresa mayoritaria era Ampián. Un home que morreu agora fai pouco, con 102 anos, e que sempre tuvo fama de duro, de tal e cual. Foi o único legal que hubo. Dixo desde o primeiro momento, isto non nos interesa. Dixe, para arruinámonos non fai falta que nos arruina a Xunta. Iso dixo desde o primeiro momento. Bueno, cada un tirou para o seu lado. Os que estábamos nas zonas onde traballaba ele, evidentemente, xa retirámonos, porque tú, se entras aí, tens que asociarte con alguén, coller os empregados que estaban aí, hai que facer cargo deles. E entón, bueno, pues, fomos abrindo por aí, arreglando como podemos, e por supuesto tamén Ampián, que era unha das mayoritarias en Ourense, non desapareceu, sigue aí funcionando, e agora os servicios que se están prestando nin son bons, nin son eficientes, nin nadie di nada, porque tamén os que quedamos fora podíamos estar aí chinchando todos os días con denuncias, pero para qué? Para perder o tempo. Xa bastante tes co teu traballo. E foise perdendo eso, porque había lotes que eran deficitarios, como por exemplo o lote de Celanova e o de Maceda, que meteron nun mesmo queixón, non o quixo nadie, quedou deserto 2 veces. E despois, pues, bueno, alguén o colleron compañeiros por aí, hai que ir arreglando. Bueno, foi igual de fixeron un favor á Xunta, non o sei, pero o caso é ese, que non hai unión no sector, e se podían fazer as cousas moito mellor contando precisamente neste caso, que era a Consellería de Educación, que había unha separación entre transporte escolar e transporte discrecional, e por outro lado tamén contando un pouco cas empresas e ca xente dos povos, bueno, elaborar un pouco, en vez de gastar 2 millóns e medio unha empresa de Madrid que bueno, sabrá moito de números e de electrónica e de informática e todo eso, pero a cousa non funciona, está claro que mellorou o oral en algunhas zonas. Alguén de Madrid non pode vir pero non a facerche. Alguén, como di el, que razón ten. Non pode vir a enseñar a estes homes que saben e coñecen o poseo que o fixeron con nós tamén. O problema nos diseñaron os de Madrid o noso transporte de aquí. Entonces, como diseñaron os de Madrid, sí, os que perden, quen son? O problema é que desgraciadamente as directrices empresariales van todas por van todas enfocadas á globalización de todo, ao avasallamento aquí van quedar, antes de 10 anos van quedar 2 ou 3 grupos. En Portugal tamén xa só hai 3, hai unha empresa estranxeira ou, bueno, e dúas nacionales fanse cargo de todo, subcontratan, que é outra que debía estar prohibido, subcontratan o transporte e nada, pues eso, funcionamos así, non é vexo que a nivel xeral non bastante, que os tiros van por aí, va. Quero tamén retomar con Bosco unha cuestión fundamental, non? E é que o tren, no tren agora podemos ver que hai estacións de tren, que hai apeadeiros que son fantasma, outros que son museos. Quero dicir, que posibilidade hai de poder voltar a vertebrar as distintas comarcas de Ourense, non? E de poder darlle outra vez un uso a esas estacións, non? Falo xa nas distintas comarcas, como tamén en Baños e Molgues, por exemplo.
Bueno, pois eu é triste o que vos vou a decir, non? Pero esas estacións todas que están xa cheas de toxos, de silvas e de maleza, eso non vai recuperar nunca máis, a non ser que veña un particular, que oínde que había particulares de, bueno, que están interesados en temas turísticos tipo casas rurales, todo este tema, pero estas estacións que son preciosas, son impresionantes, non? Nós tuvemos nós tiñamos unha asociación de ferroviarios e collemos a de Alberguería Prado, preciosa. Son estacións preciosas, son, bueno, eran as estacións que tiñan antes, porque antes nas estacións, antiguamente, cando non había, pois eso, a tecnoloxía que hai agora, nunha estación pequena, o mellor había 20 empleados. Uns dedicábanse a engrasar agullas, outros dedicábanse, como os trenes paraban, e levaban gando, daquela levaban mercancías, apartaban unhas vías de apartadeiro, pasaban mercantes que levaban, digamos, mercancías para esas comarcas, non? Ali, por exemplo, en Laza hai vías de apartadeiro porque levaban, pois tamén para vagós con mercadorías para a toda aquela zona, Berín e todo. Pero hoxe en día desapareceu eso. Hoxe en día desapareceu. Foron quitando as vías de apartadeiro, foron quitando todo o que había xa desto. E incluso quitaron xa os factores de circulación, que eran os que estaban nas estacións, e os jefes de estación. Por qué? Porque ahora se leva todo xa, hai un control de tráfico centralizado. Entonces, desde unhas oficinas que hai en Ourense, que teñen todo telemandado, ahora xa non hai nadie nesas estacións. Por iso quedaron como quedaron abandonadas. Quedaron abandonadas e van a seguir abandonadas. É dicir, eso irrecuperable. Hai algunhas que non se ven. A de Boborás, por exemplo, indo pasando de Carballiño, non se ve a estación, que é un edificio grandísimo de pedra e tal, está cuberto de maleza, non se ve. O pasar por ali o tren, non se ve a estación. Xa digo, son que eso, bueno, eso é unha... E se vas por aí ao estranxeiro, a Irlanda, Francia, Dinamarca, e ves o que hai nos pueblos e quedas para atrás. Sí, como funciona o ferrocarril. Como funciona aí, é todo ben mantidiño. Eso é o exemplo que poño aquí a estes cando veñen os de meus jefes de Madrid a decir que, bueno, iba a decir chorradas, pois digolle, vos sei que tedes que viaxar por aí a ver como teñen eses ferrocarriles todos. Por exemplo, ti vas a Suiza e teñen un material bastante anticuado, pero ben mantido. Unhas locomotoras increíbles que son antiguas, algunhas teñen 40, 50 anos, pero claro, os 40, 50 anos que teñen aquí, que están xa, así dan as incidencias que dan, que aparecen despois nos periódicos, nas noticias da radio e da televisión. Un tren estuvo parado entre dos estaciones 4 horas. Eso non se dá ali, vamos. Eso para ver unha cousa ali nun país dese e ves que son material bastante máis antigo incluso que aquí. Sin embargo, aquí está xa casi destruído, casi xa vale solo para chatarra, material que solo ten, bueno, digo solo, 20 anos. 20, cando ese material ali é pujante todo. Bueno, ali teñen material en esas liñas todas, Suiza, Alemania, por aí, que tan ben mantido está que sigue prestando servicio, e sin incidencias. E no teu caso, Sonia, supoño que a zona da Allariz non creo que estea moito mellor, non? Non, estamos moito mellor. Eu sempre digo, hai unha colección aí de casas do medo, non? Eu non digo que se poidan recuperar todas, pero seguramente que algunhas sí, non? A mellor non as necesitamos tampouco todas, pero eu creo que para vertebrar a este país, pois esas casas do medo hai que recuperalas, non? De algún xeito. E hai unhas prioridades que nós sempre decimos, de Ourense Baños de Molgas, Ourense Ribadavia Valdeorras e Ourense Celanova, non? Eu creo que aí podes vertebrar e intercomunicar as grandes vilas e moita xente, non? Igual non con mercadorías de ganado como antiguamente, pero sí para outras cousas, non? Porque ao final hai moita xente que quere ir a traballar e se queremos reducir o tráfico de carretera, pois témolo que
aumentar así, non? Entonces aí fai unha función social, non? Claro, efectivamente. E tamén falabas ti de Celanova, quería retomar contigo, Laura, o tema do transporte a toda esa zona de Baixa Limia, non? Aí, se non me equivoco, levastes adiante unha campaña para poder, bueno, recuperar ou sacar novas liñas. Explícanos un pouco como foi esta a campaña, un pouco cal foi aí o papel da Xunta, o papel da xente da zona, non? Para unir unha zona que tamén é moi despoboada, bueno, Celanova, pero todo o que continúa despois, Bande, Entrimo, Lobeira, toda esa zona que está moi despoboada e que aí non sei como estaba agora, pero hai 10 anos xa prácticamente non había salvo un par de conexións, non? Entón, un pouco como foi este proceso? Pois, nada, como ben dis, tiñamos a nosa comarca Terra de Celanova e máis a Baixa Limia, que é a continuación, totalmente abandonadas sen servizos. O sea, sí que había unha liña de autobús, pero as frecuencias eran, bueno, para estar plasmadas no papel, porque non lle servían a xente para nada, non se podía, pois, eso, se tú querías ir estudar ou traballar, non o podías facer. Se tiñas unha cita médica no Hospital de Ourense, por exemplo, os horarios non se adaptaban de ninguna maneira, e era algo que a xente levaba xa moitos meses, senón anos, pedindo, e pois tivemos que ser a mocidade da comarca quen se animara a facer algo tan simple, entre comillas, que debería estar feito, o sea, deberían ser as institucións que envelaran polas nosas necesidades, pero non é o caso. Entón, pois nada, hai un ano, en novembro de 2024, fixemos unha recollida de sinaturas pedindo eso, máis frecuencias no servizo de transporte desde na liña de Bande a Ourense, que pasa pois, pola vila de Celanova e polas aldeas que están no camiño. E nada, a campaña durou un mes, recollimos 600 sinaturas e presentámolas en decembro. E nada, pasaban os meses, a xente, bueno, preguntábasme pola resposta da xente, todo o mundo pois a tope, encantado, que necesaria era esa iniciativa, estamos, pois eso, basicamente nadie mira para nós. E nada, claro, a xente toda que se animou a asinar, pois preguntábanos que pasaba con eso, se sabíamos algo, nos, como se non lle foramos pedir asinaturas nunca, veu entroido nada, seguíamos igual, viñan os festivos nada, os días festivos non había ningún autobús de Ourense a Bande. Por exemplo, cando foi o 17 de maio, nos ali en Vilanova temos a romería do Raigame, que atrae xente xa non só da comarca, nin da Ourensanía, senón ven xente de todo o país. Pois, bueno, sendo o día festivo, a xente que veña en coches, supoño. E nada, foi no mes de xuño que nos enteramos, pois eso, polos medios, bueno, porque a Xunta, entón, sí que decidiu poñerse a publicitalo, bueno, os alcaldes da contorna, que polo que sea a maioría son todos do Partido Popular, bueno, deronse de conta de, claro, é un servicio super necesario, hai que dar a xente, digo eu, madre mía, cantos anos tardastes en darvos de conta de que vos mesmos o quitastes. Esta xente, quero dicir, estamos todos en un servizo tan básico como é, pois eso, poderse desplazar libremente, e sobre todo, co incremento de poboación que tivo esa zona, especialmente Celanova, que a cantidade de xente que veu vivir a Celanova, pois, non todo o mundo ten a capacidade de ter un vehículo privado propio, nin un carné de conducir. Entón, pues... E tamén no teu caso, ti que estudas en Lugo, as conexións con Lugo tamén son un pouco deficitarias. Bueno, ¿no? sí, tamén son para facer outro podcast, a verdad. Nada, temos conexións por bus, non sei se son 2 ou 3 frecuencias ao día, pareceme que sí. O último para ir de Ourense a Lugo, por exemplo, é ás 7 da tarde. E logo, claro, falábamos do tema do tren. O tren de Ourense a Lugo é unha cousa que existe, pero, bueno, súbete tú nese tren, porque hai uns meses houve un tramo que estivo en obras, e claro, as obras empezaron. Agora, se acabaron ou non, e se está a vía dispoñible para facer o traxecto inteiro, pois bueno,
eu non as teño todas comigo. O que sí, o sea, estamos falando de mobilidade no interior, si hai que acometer obras na vía de Ourense a Santiago, esas obras duran un mes como moito, porque se necesitan xa, porque por aquí pasa el AVE e nos tenemos que ir a Madrid. O sea, volvemos ao de sempre. No traxecto de Ourense a Lugo, por poñer un exemplo, pois unha obra entre, creo que era Sarria e Monforte, se non me equivoco, ou por esa zona. A obra que igual vai para 3 meses acaba durando, non sei, o dobre mínimo. O sea, ao final é iso, de que os intereses están onde están e non están no interior do país. E tamén unha pregunta moi rápida, e sí que preciso respostas rápidas, vou contigo, Sone, retomar o que dicíamos antes de Valdeorras, non? O sea, xa non é só a conexión con Valdeorras, sino que é unha prolongación co Bierzo, pero realmente esta estrada que hai dende Ourense ata lá non sei quen comentaba tercermundista, pero é así completa. Bueno, e xa non é só Valdeorras, e tamén toda esta Monforte polo medio, está tal, non? Entón penso que aí non sei se houve en algún momento unha proposta de autovía ou algo, pero é unha vía de conexión con Valdeorras e co Bierzo que non está nada aproveitada, non? E deberíamos plantexar un plan integral, non? Porque ao final non temos esas conexións, o sea, claro, que non as temos entre as vilas, pero non as temos tampouco hacia Valdeorras e hacia o Bierzo mismo, non? Entonces, o Partido Popular leva décadas facendo anuncios, pero por algún motivo pois non se levan a cabo, non? Calquera persona que queira ir ao barco de Valdeorras, pois aí está a carretera para pasar a fin de semana, claro, na carretera, porque ao final tíranse balóns fora, porque esa realmente é de ámbito nacional, que está facilísimo desdoblar desde o Alto da Guítara a Pola de Brollón, que son 18 km, é unha estrada que podes desdoblar casi co trazado que ten, pero non se lleve trazas de ningún. Ahora parece que está o tema do terceiro carril hasta Peares, que parece que van faer aquí desde Ourense, que está aí refírese ao tema de carretera. Si na nacional que estades falando de carretera, non? Sí. E logo tamén un tema a nivel de estradas e a conexión, bueno, temos agora mesmo hai unha autovía, non, con Celanova, vou contigo, Lino, que no seu momento había a idea, non, de que se pudera conectar con Portugal directamente, ao final eso quedou agora remata ali en Celanova. Eu teño entendido que non sei se agora en Portugal interesa tanto como antes, pero quero dicir que sería moi interesante poder conectar, ampliala, non, ata Portugal. Eso tamén ten historia xa, eso. A ver, cando se fixa a autovía, o Concello de Verea presentou, eu teño gardeino, o Concello de Verea presentou un estudio para que, por o mínimo custe, simplemente onde está o enlace de Celanova, creo que aí protestaron os de Celanova, había que desviar un pouquiño hacia a bola para que fora collendo, sería por a caída. A autovía non morría ali en Celanova, non iba a dar a Casal do Bispo, que gastaron ali un diñeiral onde está a estación de servizo. Eso iba arriba de Verea a entrada do Vieiro, que cambiaba che ben o conto. O xa digo, teño unha fotocopia do plano, bueno, aí se quedou. Había en marcha un proxecto que xa estaba feito para facer o desvío de Bande, que valía 4,5 millóns de euros, facer o desvío de Verea, que está expropiadas as fincas, cuidado, porque a miña familia, por parte de miña nai, era de Verea, e os meus irmãos teñen fincas. E foron expropiadas, que están aí, que non sirven para nada, porque fixeron a concentración parcelaria. Entón vai bordeando o casco urbano de Verea, de Carballo, e aí quedaron. O sea, non valen para nada. Entón, cambio de goberno. Crisis do 2008, veu todo xunto. Proxecto paralizado, que, bueno, había xente na comarca que eu penso que tiñan bastante peso político na xunta, como para dicir, quietos que este é a miña terra, se non hai diñeiro xa se fará, pero quietos aí. Proxecto novo, agora están aí agora co novo, que ven sendo o mesmo, ven sendo a mesma cousa, porque eu estuve mirando os pormenores. En Portugal, cando se inaugurou o Chaves Verín, o ministro de Infraestructuras, dixo ali que inmediatamente iban comenzar a nova obra de Lindoso a Ponte da Barca, 97 millóns de euros. Eu tamén vin o anteproxecto.
colle o alcalde de Ponte da Barca, aproveitando que tiña afinidade política en Lisboa, e dixo, non nos interesa esta carretera porque cruza o río, bueno, os localismos de sempre, cruza o río aí na praia de Alta, de onde está a barraxen de Lindoso, para a parte de Arcos de Valdevez, que é por onde ten que ir, porque é todo monte comunal e non pasa por ninguna aldea. Proxecto paralizado, novo estudio, e estamos en 2025. Non houve nada. O sea, morreu o conto, como se dice vulgarmente. Entón, uns tiran da corda para un lado, outros tiran para outro. Agora xa, claro, agora xa andan con remendos, sí, agora hai que facer aquí uns desvíos, hai que cambiar unhas curvas. Eu xe contei, mira que curioso, como sabía que iba a vir aquí, en 25 km 120 curvas, desde Lindoso a Ponte da Barca, xa mañá. 120 curvas. Unha carretera que ten xa bastante tráfico de camións, de xente desa zona toda que vai para, sobre todo para Francia. Portugal está moi vinculado con Francia, sobre todo que a zona de Burdeos, París, etc. En Arcos de Valdevez ahora mesmo abriron xa a cuarta área empresarial, que xa é outra. Aquí hai un montón de comarcas, como a de Caldelas, a Nosa, Viana, 0 metros empresariales. Nós tiñamos un plan director aí en 2008, co bipartito, en marcha, e morreu o conto, e nada, o sea, ahora mesmo, proxecto de autostrada, non sei, non vexo nada, que eu non iría seguramente, ojo, iso que non teñen que dicir son os técnicos, pero eu non iría a unha autovía nova, iría desvío dos povos, aproveitar o que fixaron en Portugal, unha especie, bueno, moi parecido ao que hai de Monforte a Sarria, unha estrada que se poden aproveitar tramos, faz menos destrozo medioambiental, habrá zonas ao mellor que hai que facer kilómetros novos ou que sexa, non? Pero eu iría un pouco, tiraría un pouco por aí, non? Pero bueno, non se vai tirar por ningún lado, está claro. Van fer ahora por aí, xa digo, que bueno, está ben, é o que van fer no Vieiro, terceiro carril, porque o Vieiro é un monte comunal, que aí se quer se podía facer, aí se que se podía facer un desdoblar a carretera aí 3 ou 4 kilómetros. Bueno, é que aí na nosa comarca temos máis, o sea, aí hai o que chaman algo parecido a Carballiño Rivadavia, o eixo de Valdolimia. Eso ten un historial, cuidado, hai un expediente que sei tamén xa de 25 ou 30 anos. Aí estuvo a punto de iniciarse unha conexión da Nacional 540, porque evidentemente o Valle do Limia teria que ter unha conexión de punta a rabo. De feito, houve estudios para facer un ferrocarril, cando querían ter o tren por Verín e por Allariz de cara a Ourense, había un ramal que salía de Xinzo a Viana do Castelo, que dito sea de paso hai unhas inversións bestiales aí no porto de Viana, que é un porto importante da Unión Europea, que saliu xenda no xornal, non sei se foi no Faro de Vigo. Bueno, o caso é que aí estabas co proxecto de Unión da 540 con Xinzo de Limia, no ano, non sei, por o 2000, bueno, o alcalde de Bande, que en paz este, Amador de Celis, que en paz este, denunciou a propia xunta por o trazado que se iba a facer, estaban as estacas marcadas, para empezar, xa era na época do Cuña, estaba concedida a obra para empezar o tema. Paralizárona, houve unha reunión ali en unha aldea de Bande, unha reunión en víspera dunhas eleccións, claro, estaba o delegado tamén que xa afinou o compañeiro de Castelo de Val, e houve un veciño, porque xa, bueno, xa conseguimos algo, xa conseguimos parar a obra. E houve un veciño que dixo, parada xa leva 50 anos. Entendes? A obra xa leva, claro. Entón, ese proxecto xa quedou aparcado. Logo, sacaron un novo. Pasou todos os trámites. Exposición ambiental, exposición ao público, bueno, só lle faltaba licitar obra. Saliu no boletín oficial, igual que o desvío de Berea. 4 ou 5 veces, que eu teño todo anotado. Saliu tal. Hasta hoxe. E nadie di nada, nin que a nós, ademais, viñanos moi ben, porque o Embalse das Conchas, non sei se sabedes, que foi un desfase total no ano 49, deixaron 9 pasos debaixo da auga. 9 pasos no... Entendes? E nos levamos toda a vida loitando por unha ponte e hasta que nos aburrimos. Desde o ano 88 que fixamos unha asociación e, bueno, chegaronos a conceder 100 millóns de pesetas do Min de Madrid, que logo informe negativo da Diputación, gastaron o dinero en outras cousas. Logo, no 2006, aprobou todo o Parlamento de Galicia, non vinculante, evidentemente, a reconstrucción da ponte, que tamén unía de cara a Xenzo, tal. Depois presentouse o proxecto, estando o vicepresidente Anxo Quintana e a conselleira, viñeron presentar o proxecto dunha ponte no embalse e tal, que ademais está coincidiu ben, porque un día, unha anécdota,
había unha reunión en Santiago co conselleiro, que era o Pachi de Carballiño, e entonces estábamos así tomando unhos viños, e eu coleime, dixen, aí, pois, uns compañeros de Xinzo que iban a falar co conselleiro, dixen, pois eu vou con vos, pois, si, me ves e tal. E cheguei, mandoume pasar, e non me deu ningún hermano, e dixen, logo, xa me preguntou directamente, xa logo, por que queredes unha ponte no embalse? E dixen eu, bueno, a ti mañá se che meten un embalse entre Maside e o Carballiño, que che parece? É que é o mismo. É o mesmo. Rodar 15 kilómetros e xa, bueno, pois terra mano. Xa nos vemos tal día, hasta hoxe. Xa. Bueno, así fan con todo. Entendes? Entón, quero che dicir que ahora ese proxecto que hai de vertebración do Val do Lima, na parte é que se quere sigo, porque non. o que hai, sabedes que en Portugal Temos houve un pouco escándalo, tempo, un escándalo que se chamou o Queixo Gate. O Queixo Gate, en vez do Watergate, houve un alcalde moi comprometido ca súa terra, que foi o Campelo, Daniel Campelo de Ponte de Lima, que era do Partido Liberal, ou sea, penso que era máis de dereitas cos de centro, como socialdemócratas. Ese home votou a favor dos presupuestos do PS en Lisboa a cambio do proxecto de vertebración do Val do Lima na parte portuguesa e de outras cousas, a fábrica do queixo por eso se chamaron o Queixo Gate, fábrica de queixo de Ponte de Lima iba a pechar. Bueno, o caso é que hai o asunto saiu para diante e fixose, pois eso, hai 20 e pico kilómetros de autostrada desde Viana do Castelo, Ponte de Lima a Arcos de Valdevez, quedou sen rematar hasta a fronteira porque non lle deu tempo, claro. E fixose a fábrica de queixo e outras prebendas que habrá por aí. El despois, no momento dado, dixo eu, a min se me botan da política, ele é profesor da escola secundaria de agraria de Ponte de Lima, dixo, eu teño o meu traballo, eu debo aos meus veciños. E foi o que fixo, e claro, foi dos poucos que hubo, como pode ser o Cuña en Lalín ou noutras zonas, que se comprometeu algo ca súa terra, está aí. O sea, claro, se che falta unha persona desas, por desgracia, porque non debe funcionar esas cousas. E hai un tema tamén que eu quería tocar agora que estamos entrando na parte final e vou convosco, e é de poder vertebrar tamén o que é o transporte en cuanto a usuarios a nivel galego, non? Por exemplo, poder aspirar igual a ter unha tarxeta única coa que podamos pagar o transporte, da igual no sitio no que estés, non? Tamén é unha coordinación dos horarios, vemos aí que hai cidades como Vigo, pois un pouco pola liña que leva o seu alcalde tamén, que se afasta un pouco de outras cidades, entón, non sei, a que pensades que obedece que a pleno 2025 non teñamos eso, pois un transporte vertebrado cunha tarxeta única, etcétera, que pudera facilitar os usuarios, non? Vou contigo. Sí, me parece unha proposta moi interesante que sería pois, de moita axuda, non? Para toda esta xente que utiliza os medios de transporte, como poden ser estudiantes, sobre todo estudiantes, porque aquí, bueno, digo sobre todo no meu ámbito, que se move a unha boa cantidad de estudantes, non? Toda a semana. Entonces, o que sería importante sería unificar dentro dunha mesma tarxeta, pois, por exemplo, varios transportes. Os máis importantes, desde logo, pois serían, por exemplo, ferrocarril de bus. Nunha mesma tarxeta, pois que a xentiña, pois, a uns precios, digamos, que non sexan como os que... Bueno, porque pasamos de unha época de ter uns precios desorbitados, que eran inasumibles, pola maior parte da xente, a pasar os bonos cero, que tamén era, despois era, como non tomaron as medidas que tenían que tomar, pois había moita picaresca nese tema, e resulta que iban os trenes vacíos, porque estaban ocupados, por xente que, como non lle costaba nada sacar esa tarjeta, cando foi o tema da pandemia, pois eles collían para facer 3 viaxes mensualmente, pois xa tiñan ocupado un tren pois 30 días, esa plaza estaba ocupada. Entonces ti ibas a taquillas a buscar un billete a Santiago, ocupado, tren ocupado, sin plaza, e resulta que te metías no tren, porque nos podíamos viaxar, eu viaxaba cando hai unha campaña de seguridade acompañando os maquinistas e tal, e vimos trenes vacíos, con 20 persoas, un transporte que leva trenes de 270 plazas, levaba 20 persoas. Entonces, nin tanto, nin tampouco.
Entonces, pero unha cousa, uns precios que sean asequibles, que se estén ao alcance de todo o mundo e que unifiquen transportes para facilitarlle a vida, xa non só os estudantes, a calquer personiña que veña e que necesite, como falábamos antes, os dous transportes. Por exemplo, a típica persoa que vive nun pueblo e chega no tren a esa estación e necesita coller un microbús que hai ali xa para leválo por esa zona e por os povos que hai nesa zona. Eso é interesantísimo, unificar nunha tarjeta eso. Claro, e que un dos problemas máis graves que hai é que vamos de parche sobre parche, non? O que pasaba en Carballiño, en Zalanova e por aí, e isto é o mesmo, non? Sacaron unha tarxeta, un bono cero, non? Tu podías sacar os billetes que querías con antelación e despois iban os trenes vacíos, non? Despois de repente quitámolos e poñémolos a 25 euros o viaxe, nin tanto nin tampouco, non? Decía José, é que o problema que hai é o que decía eu antes, que non temos unha coordinadora, e xa non é que teñamos unha tarxeta para bus e para tren, senón é que non o temos nin para o bus nin para o tren, xa canto máis menos unificado, non? Aquí póñense en xogo moitos máis intereses, non? Hai uns intereses políticos, o que non pode ser é que haxa uns prezos desorbitados na cidade de Vigo, que sí, pode sacar unha tarxeta, pero aínda así os prezos son desorbitados comparados, pois, como pode ser con Santiago, non? En temas buses. E despois en temas tren os prezos son desorbitados tamén, non? Hai uns precios para a xente moza, que estudantes e demais, pero despois o resto un viaxe de 17 euros, Ourense-Santiago, moitas veces é que son totalmente inasumibles, non? Entonces, evidentemente necesitamos unha organización do transporte galego, non? Cunha tarxeta que se poderían unificar os transportes, pero claro, aí habría que deixar moitos intereses partidistas por detrás, non? E tamén, non sei se aparte ti vives nunha zona na que posiblemente pudera funcionar ben, non? Pero que hai un transporte a demanda, pero que literalmente non coñece casi ninguén. Eu sei, pola miña zona por Pontevedra, que sí que o hai e houbo campañas para darlo a coñecer a xente e tal, pero se non me equivoco, por aquí tamén hai, pero non, que o saiba ninguén ou casi ninguén o coñece. Ou, bueno, e supoño que non terá moito uso, non? Eu dese transporte de feito fun coñecedora pois o ano pasado cando nos puxemos a recoller asinaturas, porque había, pois, no meu concello en Cartelle, había liñas que a última en quitarse iba directa desde Santomé hasta Ourense, pasaba por Toén e así. Esa foi o último servizo discrecional en quitarse, entón quedou como transporte baixo demanda. Entón, a xente, que a mellor era a xente da miña idade, pois eso, 20 e poucos anos, sabía que existía e podía utilizalo. Pero é que eu non escoitara falar deso na vida, nin se sabe, claro, non se sabe por que paradas vai, o sea, que liñas están en uso, tamén non se sabe a donde tens que chamar, que dicir, eso, pois, eu creo que sí que é unha opción interesante para o transporte do rural, pois eso, entre os pueblos, entre as vilas, para ir a Ourense así, é que tamén debería estar pois o suficientemente popularizado para que, pois, a mellor non podes ter liñas de autobús todos os días ou 3 frecuencias en cada sentido, porque a mellor é un gasto pois moi elevado, pero polo menos ofertar un servizo que, inda que sexa baixo demanda, asegurarse de que a veciñanza sepa que existe, porque senón de que che vale decir que o hai, pero non dalo a coñecer. Efectivamente. E tamén eu quería xa soltarvos unha pregunta as 4, e comezo unha pregunta xa para concluir, comezo contigo, Lino, e é claro, hai moitas veces o mito de que a xente non quere usar o transporte público, de que todo o mundo quere ir co seu coche, pero a vez queremos en moitos sitios
repoboar esas zonas, non? Que a xente non abandone o rural ou que vai a volver a vivir ali, ou tamén incluso as vilas medias, pero a vez non se teñen en conta necesidades tan básicas como é o transporte, non? Porque logo quitan de moitas zonas o rural, quitan servizos médicos, entón tes que ir á cidade, pero tampouco tes transporte. Pero a cidade, entón, bueno, quero dicir, eso é unha bola, non? Entón, vos pensades que, habendo exemplos como hai xa a nivel estatal, a nivel europeo, de onde o sistema de transporte público é central, pensades que en Galiza, que tamén, bueno, é certo que é un territorio con unha dispersión moi grande, non? Pero pensades que poderíamos avanzar en algún momento cara un modelo onde o transporte público sexa central nos desplazamentos a xente no día a día? Central a que te refires? O sea, que digamos que poida estar incluso por enriba, non? Do uso do coche, do transporte privado, non? Hombre, é un tema cultural e despois penso eu, como moitas outras cousas de vivir no rural, que moita xente foise, houve xente que marchou porque tiña que marchar, vale, pero tamén houve moita xente que arrastrou, entendes, porque o estar no pobo os rapaces non poden ir á escola do pobo porque o nivel, cando é todo o contrario, porque son clases particulares de xente nova que está máis preparada. Nas grandes vilas e nas cidades, pois que queres que che conte 200 ou os que sean por curso, e na maioría dos pequenos colexios pois están 20, 25, 30 e tal. Entón, aí hai un pouco de tema cultural tamén. E despois, eu creo que influiu moito o feito de que o cambio de modelo, porque había establecidas unha serie de líneas había un hábito aí. Bueno, e agora vou poñer un exemplo que se me acordou. Había un servizo que era de feiras e mercados, que aparte das líneas regulares que unían o mellor Vilas ou con Ourense, eso foi desaparecendo prácticamente todo. E na nosa zona concretamente, como mellor non sei se por a zona do Carballiño ou por Berín pode haber algunha máis, pero non había unha que estamos facendo desde o ano 53 ata fai 4 anos, que era os días de mercado en Celanova, os xoves, salía un bus Muiños van de Verea a Celanova. E claro, tú imagínate, desde o ano 53, pois eso a xente xa sabía que tal, pum, pum, pum. Que era un servicio que na maioría das veces non era, eu fixo moitas veces, non era deficitario. Mellor había moitos xaves que foi 40 euros, depois compensaba un pouco. Onde máis che compensaba era un servicio social, ao final. Onde máis che compensaba era que tiñas un contacto con unha serie de público que se despois eran clientes teus a hora de unha boda, de unha excursión. Había aí bueno, que ainda vais conservando porque estamos aí, pero era moi importante. Pero bueno, cando houve o cambio do ano 19 20, o sea, ainda intentei algo, dixen, falei con algún alcalde, dixen, joder, non sei, incluso a mellor podían poñeriles algo para que se seguira facendo, pero nada, non, como hai unhas directrices de que o transporte ten que chegar no noso caso á banda e en vez de cambiar de coche e tal, vai, quitaron, pois en vez de melloralo ou tal, que xa era, bueno, xa era unha hazaña que estuvera funcionando, va. Entón, claro, foronse eliminando esas pequenas cousas que estaban funcionando. Nada, eu non sei, a verdade é que do rural vexo complicado porque se deixou cair demasiado e agora, pois bueno, hai cabeceiras de comarca que aglutinan como pode ser Xinzo ou entendes, o Carballiño tamén, hai unhas 4 ou 5 onde a mellor pode que os servizos se poden mellorar, pero que no resto xa non hai xente moi maior, xente que ven de fora, agora está vindo moita xente de fora para as aldeas, pero que xa son xente de outra dinámica, que fan pouca vida social, traen o seu coche. Eu vexo complicado a corto plazo. Bueno, eso daría por outro programa, non? Pois sí. Vou contigo, Laura. Pois, a ver, eu por parte quero pensar que sí, o sea, que sí que se pode chegar nun futuro a que o transporte público sexa o central. Pero bueno, sei que a día de hoxe dicir eso é un pouco utopía, entón penso que se defendemos o transporte público, que todos os que estamos nesta mesa sí que facemos, eu penso que temos que traballar nesa dirección en intentar, pois eso, fomentar hábitos de transporte público en na medida na que existan, inda que sexa, pois eso, entre as vilas ou pois para ir, pois eu que sei, da Manchica a Celanova, pois
en vez de ir en coche, ainda que sexan 10 minutos, pois vas en bus e sonche poucos máis. Non, nin sacas o teu coche do garaxe, nin gastas gasoil, nin tes que aparcar pois eso, como decía, un xoves de mercado que en Celanova ven sendo imposible. E non sei, ao mellor pois con pequenas cousas, o que falábamos do transporte baixo demanda, que se faga pois máis coñecido entre a xente, pois ao mellor sí que é ese o camiño que temos que seguir, así que oxalá que pois non daqui a 2 anos nin a 5, pero ao mellor sí que pois a 10 podemos revertir un pouco esta situación. O que está claro é que a xente non vai usar algo que non sabe que existe, non? Claro. Entonces, se non sabe que existe, nós non vamos a saber se vai a funcionar ou non vai a funcionar, porque non se está usando, non? E despois que non está accesible a xente, porque nadie sabe nin a donde chamar, nin a donde non chamar, non? O que temos clarísimo despois desta conversa, e xa o tiñamos antes, eu creo que estas décadas de abandono absoluto que temos do transporte público na Galiza, non? Entonces eu creo que a reversión é posible, non? Hai unhos fondos de recuperación da Unión Europea que a algún sitio irán, e eu creo que con outro goberno sería posible de que se invertiran nisto, non? E a vista estivo este apoio á Lei de Mobilidade Sostible que fixemos hai pouco, non? Aí houve un pacto, non? Aí houve unha desaparición dunhos autobuses que iban a Euskadi ou a Madrid, non? Por falta de usuarios. Unha falta de usuarios de 2.800 usuarios ao ano, eu creo que non é unha falta de usuarios, non? Eso sempre depende quen o vexa, non? A cantidade que se estime máis ou menos, non? Nós creemos que 2.800 usuarios son suficientes para manter ese servizo, así o fixemos constar nas emendas e no pacto de apoio ao goberno que fixemos, e aí se vai a manter, non? E a vista estivo que se fixo a posibilidade de que a Xunta asumira eso a través dunha compensación económica, e non o quixo facer, o sea, e o ten que facer o goberno. Entonces, eu creo que con unha alternativa de goberno sí que é posible que revertir esta situación. Bueno, pois eu penso que unha cousa para que tratar de introducila, para tratar de isto é facela atractiva. E a forma de facer, é dicir, que eu sei que moita xente que quedou sin ferrocarril, sin transporte por ferrocarril, foi por unha cousa moi simple. Foi porque a persoa, o alcalde dese pueblo, pois que casi sempre pois ven sendo do mesmo partido, non fixo nada, absolutamente nada, cando lle dixeron que iban a sacar a parada dos trenes nesa estación. Non hizo absolutamente nada. Bueno, ahora na Budiña movilizáronse. Pero movilizáronse cando lle viron as orellas, pero non se movilizaron, por exemplo, cando lle sacaron os trenes os domésticos estes que dicía eu antes. Que o único tren que tiñan. Empezou a 103. Xa non me parecían moitos, pero pois quedaron 2 e pois sacaron este último que tiñan. Entón, unha cousa, pois hai que facelo, ele xa, por falta de apoio a esos niveles, non? É dicir que pois a xente que está levando neses concellos, pois o que ten o mando neses concellos, os políticos de turno que están nese momento aí, non fixeron nada, non fixeron absolutamente nada. Entonces, pois hai que facelo, pois hai que este é un cambio que tú decías, Lino, pois é cultural. Sí. É cultural. Entonces, é dicir, temos que facer atractivo, xa temos que empezar a loitar por o transporte público, é un transporte pois máis doméstico, máis familiar, e que sexa un transporte pois para todo o mundo, que todos paguen, os cidadáns paguen impuestos. É unha das cousas precisamente para facer atractivo que a xentiña vaya a vivir os povos, eso, pois é meterlle pois certas cousas, meterlle ensinanza, non sacar a todos os maestros e coller e levar os nenos despois a tal, ou meterlle pois eso, as paradas de trenes, e meterlle unhas boas conexións, digamos, a nivel de novas tecnoloxías. É dicir, eso é o que fai atractivo. Ora, oxe, é verdade, perdona que che corte, que hai algúns concellos que están fendo cousas, Sí. E que na provincia, concellos pequenos... No, pero hai nos
pero hai moitos, facendo cousas por hai moitos, transporte hai a outros, nivel local. claro. Pero hai sí, moitos que non. hai outros No, moitos. pero bueno, que hai algúns, Sí. Non... Sí. E ademais aí, e por concluir, precisamente aí nesa iniciativa que tivestes, Laura, de recoller asignaturas e mobilizarse socialmente, vese que cando tamén se apreta socialmente, responden, Claro, entón creo que é unha das vías tamén, non, de que mentras non haxa pois cambio de perspectivas de goberno, de, bueno, un pouco de visión tamén a nivel político, que tamén a nivel social a xente presione, porque penso que é o único xeito que temos para conseguirlo. Non? Fixaivos que a Gudiña, que protestaron moito ahora, saíron tantos, foron unhas manifestacións impresionantes, cando sacaron o único que tiñan, non se mobilizou ni unha persoa, persoa. Pero eso é porque aquí podían protestar contra Óscar Puentes, non que se chama, claro, entón aí eso daba... Aparte foron metendo moi lentamente, se chamaron de repente. No. Pero eso foi durante moitos anos a menos. Eu vivía en San Francisco. Sí. E fui vendo como foi morrendo ali o... Morrendo todo, claro. Empezou... Vías ás veces pasar 5 persoas, 4 e 3, hasta que quedou unha. Claro. Pero, bueno, eu en todo caso agradecervos tamén as vosas aportacións, a vosa participación aquí, porque penso que se ademais é analizar, non, pois a situación, tamén aportastes ideas moi interesantes a onde ten que camiñar o transporte do futuro nas distintas comarcas de Ourense, e nada máis a xente que nos está de saber, que en entrar á tarde pode seguir esta conversa tanto na nosa canle de YouTube como tamén en formato podcast no ebooks e no Spotify. Aí tedes tamén outras conversas este ciclo en Ourense non hai país, e tamén animarvos a seguir pendentes, porque nos próximos meses seguiremos a tocar novos temas que van a ser fundamentais pois para o futuro de Ourense. Nada máis, moitísimas grazas e boa noite. Chao.